En serio, unha rolda de prensa de Paula Prado. E para iso tanta presa? Estamos en plena época de quintudemia ou quinto pandemia ou como se chame. Estou enfermo. Que la chimenea se convierta en un icono. Se sugiere integrar la chimenea en un diseño arquitectónico mayor que convierte el complejo industrial en un elemento arquitectónico atractivo. Incorporar elementos decorativos o artísticos que la conviertan en un elemento icónico en lugar de una intrusión visual. Xa se sabe que unha maioría absoluta reiterada no tempo impide que as persoas que non conformaron esa maioría absoluta protesten. Onde se viu tal cousa. A madrugada do pasado sábado 29 de marzo, unha parte do falso teito da terceira planta do Hospital Materno Infantil de Ourense derrubouse. Afortunadamente non houbo que lamentar danos persoais. Este é o terceiro incidente deste tipo. O materno infantil non ten un problema realmente estructural, o que ten un problema non con os teitos, non? A demolición do edificio do Hospital Materno Infantil estaba prevista desde hai máis de 10 anos, pero xa se sabe por unhas cousas e por outras, os plans directores do complexo hospitalario de Ourense, como toda canta obra pública se fai aquí, van minguando co paso dos anos. O modus operandi é coñecido. Primeiro, prométese algo moi ambicioso, e a humildade tan característica da ourensanía ou os vaciles das distintas administracións públicas, todas, sen excepción, acaban deixándonos con cousas como o pendello, que algúns chaman estación intermodal. Ser facha hoxe é o que máis mola, non lles dá vergoña, están moi crecidos. Liberdade, berran liberdade, se ti es diferente, debes agocharte. Liberdade. Esta sentencia que xa dixen ao principio que ten importancia e relevancia por poñer un problema, sacalo do submundo e poñelo enriba da mesa, encima do debate. Pero como que do submundo? No hemos sacado nosotros porque te ha caído una denuncia que te ha condenado. Y aún encima de que te ha condenado vienes que no tienes competencia. Y aún encima, a ver, de buscar las dos administraciones soluciones, o único que fan é pa' aquí, pa' allá, e así levamos 15 anos. É unha sentencia que, desde o meu punto de vista, por primeira vez en moito tempo, lamina, elimina, fulmina o principio de que quen contamina paga. Aquí parece que a culpa é do cha-cha-cha. Si la Confederación entiende que haga justo por pecador, pues lo que tiene que hacer es sacar a bailar a estos chachados, a los responsables de la contaminación. La Confederación, más que nadie, cuenta con lo